ou antes do habitual. Sigue sendo vírus influencia do tipo A, o que pasa é que este ano tuvo algunha mutación que o fai como máis contagioso. Iso que quere decir? Quere decir que a xente se contaxa antes, co cual sí que se anticipou este ano a onda epidémica, e tamén que hai moitos máis contagios en menos tempo, co cual, claro, ese boom de contagios é o que nos está saturando un poquinho os servicios de saúde, non? Xa tuve 2 veces. Eu tamén foi porque eu tamén non me cuidei así moito, pero xa tuve 2 veces. En el trabajo tengo ahora mismo a la jefa, que está desde ayer de baja porque está afónica, con tos, moco, fiebre altísima. Sí, coñezo xente que caeu e que o está pasando bastante mal. Os últimos datos falan dun descenso nas consultas. Muy influida por lo que ha sido la folga que hemos tenido hace 4 días, ¿no? Entonces hay que esperar unos días, pero bueno, en este momento a tendencia é decrecente, ¿no? Hospitales están respondendo, ¿no? Isto dificulta moito a actividade cirúrxica. Dende que comezou a gripe ingresaron nos hospitais máis de 2.000 persoas, sobre todo maiores, aínda que na última semana incrementáronse as hospitalizacións de rapaces de entre 5 e 19 anos. Os nenos son os que máis capacidade de contagio teñen. O sexto, sétimo día, coincidindo tamén co episodio febril, deixarimos de ser contagiosos. Os nenos, sin embargo, manteñen ese contagio hasta 10 ou 12 días. E o seu contagio tamén pode empezar antes, non? Quería il bico e un descongestionador de... Vale, ¿quiere que mantenga congestión? Sí. ¿Malestar general? Sí, sí. Dos. A comprar aquí unha cousa que teño para calmar os síntomas. Sí, tamén na casa, sí. Compro para min e para a casa tamén. Antigripais ou test de antíxenos incrementaron as súas vendas nas farmacias. Antigripal, mascarilla, según sea, especialmente según sea a situación en cada domicilio, pues normalmente sí que recomendamos que fagan un test para, bueno, pues para proteger precisamente a aqueles usuarios vulnerables, non? Recoméndase o uso da máscara para frear os contaxios. Utilizar a mascarilla, sobre todo se imos a un recinto sanitario, se estamos con persoas vulnerables ou se estamos en contacto pois, con nenos pequenos ou embarazadas, intentar ter unha correcta hixiene de mans, sobre todo se temos algún síntoma de gripe, pois quedar na casa. Fundamental tamén a vacinación. A ferramenta máis importante que temos para evitar que un paciente contaxiado por un episodio gripal acabe na cama do hospital. Porque non me pedía tan fuerte, ainda que me día. Me afectó mucho a los pulmones, más que el COVID, y desde entonces pues me vacuno. A campaña non remata ata o 31 de decembro. Actualmente xa está aberta a toda a poboación que se queira vacinar. Hasta a fecha estiveron vacinando con citas automáticas, pero a xente tamén ten aberta para poder coller cita a demanda. Esta fin de semana hai ademais unha nova convocatoria extraordinaria para os maiores de 60 nos hospitais. As vacunas salvan vidas, evitan ingresos, evitan complicacións, entón que, por favor, todas aquelas persoas que aínda están dudando que se vacinen. Insisten tamén na importancia de extremar as precaucións durante as xuntanzas destas festas. Si nos xuntamos moitos horas, ou por lo menos poñer unha mascarilla e tratar de... Protexernos, porque se nos protexemos, estamos tamén protexendo os demais.